fixéronse nos últimos anos varias mudanzas de nombres de centros educativos eliminando aqueles que estaban vinculados ao franquismo, Generalísimo, Carrero Blanco, etc. A Consellería de Educación, cando a Xunta era presidida por Manuel Fraga, mudou o nome de IES de Diego Delicado, presidente da Deputación da Coruña na ditadura, polo de Urbano Lugrís. En este curso, CEIP Montel Toucet pasou a se chamar CEIP Cidade Bella. Os nomes dos centros de ensino deben ser unha referencia para o alumnado e toda a comunidade educativa, un exemplo para futuras xeracións e non é propio dunha sociedade democrática que o alumnado acuda a un centro que leva nome de persoas que participaron en actos reprobáveis como promoveren ou apoiaran o golpe militar contra o poder lexítimo elixido democráticamente polo povo.